Eu traolles, pois, as 5 noticias. Onte trouvenlles as 5 que máis me chamaron a atención de toda a semana. Hoxe trouvenlles as 5 que máis me chamaron a atención de onte a hoxe. Así que, se lles parece, comezamos pola primeira. Quero que vexan, a ver, estas imaxes. Saben quen é esta persoa? Sóalles. Quen se imaginan que pode ser? Igual se lles vai soando un pouco. É o feito de que poña Casa Real abaixo, eu penso que xa é definitorio. Xa algunha persoa daqui eu creo que xa se dá conta que é, efectivamente, a princesa de Asturias é Dona Leonor, que está, pois, aí exercendo, pois, de paracaidista, non? E que foi o primeiro membro da familia real en saltar en paracaídas. Eu non vin a ningún outro, entón foi o primeiro, éche así. E resulta que está facendo un curso básico de paracaidismo e con isto completa 3 anos de formación na Academia Xeral do Aire e do Espacio. Remata unha etapa e comeza unha nova porque vai empezar a estudiar o grau de Ciencias Políticas na Carlos III. Habería sitio tamén en Santiago de Compostela, pero a Carlos III tamén é unha boa universidade. E ollo a dupla de famosos que temos agora, a esta fermosa parella que o pasado 30 de maio celebrou pois que levan 2 anos xuntos. Aí o temos Xurxo Carreño e Rocío Durán, a presentadora, celebraron, pois eso, que levan xa 2 anos vivindo amor, pois como celebran os famosos, que é o que están vendo, comendo, ríndose moito, gravándose tamén, que é algo que hai que facer, e nada, aí estiveron en Poio, no hotel e restaurante de Pepe Vieira, xa están vendo que fame non pasaron, e menos mal que non me tocou a min pagar a conta, dende logo, porque senón quedarían as canelas temblando. E imos xa ca seguinte, que aquí, pois, seguro que pasa como ca de Leonor. Seguro que todos na súa casa se dan conta de quen é esta muller que ven aí correndo. Non hai dúbidas. Deixolles 3 segundos para que o pensen. Efectivamente, é a influencer navarra Verdelis, coñecida por ter 8 fillos, por participar en varios realities e por correr maratóns. E por que relacionamos esta noticia con Galicia? Pois porque vai participar no campeonato mundial de 100 km que se celebra no Concello de Ames, onde teremos máis de 200 participantes de máis de 20 países e un deses participantes será Verdelis, coñecida por todos, como se está vendo aquí entre o público. E agora queremos darlle a noraboa dende o Tarde Piaches ao noso compañeiro Manuel Viso, que como están vendo nesas imaxes tan bonitas, foi papá. Foi papá por 4ª vez, así que dende aquí todo o equipo de Tarde Piaches quere darlle a noraboa, así que os papás, tanto el como a súa parella, pois que o celebren e que o disfruten moito porque é moi bonito ter un piquinín. E despois, a última noticia ten que ver co mundo do deporte en xeral e co fútbol en particular, porque todos os ollos están mirando a Madrid, a capital de España, porque hoxe celebranse as eleccións á presidencia do Real Madrid. Veremos se continúa Florentino Pérez como presidente ou se hai cambio e Enrique Riquelme pois colle as roldas do equipo madridista. Non sei, Isa, por aí que lles parece, se algún se anima a ir con Verdelis a correr os 100 kilómetros, se queren que gañe Florentino, se atreven a lanzarse en paracaídas coa princesa Leonor. Todo iso é tamén como tiramos peos da casa, entendes? Creo que aquí había unha persoa que quería, non sei quen era, que quería felicitar a Manu Viso, porque é un médico coñecido na Coruña e creo que quería saudalo, non? E dicirlle... Sí, hombre, y un abrazo muy fuerte y un aplauso para él. Ahí estamos. Aquí estaban comentando, a ver, hai que dicir, tirar para casa, estamos moi contentos por, eu tamén o felicito desde aquí, por Manu Viso e por Lucía, a súa muller, que estean moi ben e que teñan unha pronta recuperación. E agora quero saber, porque aquí estaban falando do Madrid, de Florentino, e quero que o falen por miúdo diante do micro. Eu digo que Florentino vai para casa. Que marcha para casa? Sí, marcha non, mándanos marchar. Pero non quedaremos en que quedar. máis tarde, pero para casa iremos todos. Florentino ten dentro e fora. A perna. Hoxe saberemos os resultados. Ten unha dentro e ten outra que está fora. Porque ti crees que vai gañar o contrincante? Eu penso que sí, porque Florentino xa leva moito tempo aí. Home, hai que jubilarse e deixar a outra. Vamos, Florentino. Ti és da opinión que ten... Iso dirán os socios, Eche unha opinión que a experiencia, a boa experiencia vale moito, pero bueno. Xa vimos o que opina o público.